Ola, que tal? Como están? Moi boas noites. Tempo para falar de deporte aquí en Televisión de Ferrol cunha nova edición de Minutos de Xogo hoxe luns día 11 de marzo. A continuación centraremos a nosa atención no que dú de si esta fin de semana deportiva, nos resultados e nas crónicas dos nosos principais representantes. Boa parte do programa o dedicaremos ao Racing de Ferrol, non é para menos. 8-0 venceron os verdes onte na Malata o Rápido de Bouzas nun resultado histórico. Tamén miraremos cara ao baloncesto, na Liga EVA masculina, dobrete para os nosos representantes e tamén no fútbol sala, aínda que sorte dispar para os equipos locais. Pecharemos o programa cun par de apuntes sobre fútbol sala feminino e tamén sobre hípica. Este é o menú para os vindeiros minutos, así que sin máis, comezamos. E o facemos meténdonos de cheo nesa festa de goles e de fútbol de onte a tarde na Malata. Racing de Ferrol 8, Rápido de Bouzas 0. Sobran as palabras, pero aquí estamos, algo temos que dicir. Partido sobresaínte do equipo departamental que desarbolou o seu rival dende o primeiro minuto e obtivo o resultado máis abultado de toda a tempada e de moitas tempadas que se lembran no estadio departamental. O líder, ademais, continúa sendo líder e máis líder, xa que o Celta B pinchou e a distancia entre o primeiro e o segundo se aumenta. Corría o minuto 2 de partido cando Jorge Rodríguez gaña as costas á defensa e aproveita un bo servicio para elevar o balón por riba do porteiro visitante e facer o 1-0. Inicio de tarde prácido para o Racing, pero nese momento poucos imaginaban que o domingo ia ser tan prácido. Foi o anticipo do que estaba por chegar, dun resultado dos que non se lembraban na Malata dende fai tempo. Racing de Ferrol 8, Rápido de Bouzas 0. Os verdes se tomaron cumprida a venganza dos vigueses. Foran eles os que na primeira volta romperan a racha de triunfos endosándolle aos homes de Aira unha derrota. Un aliciente máis para que o líder ofrecese unha versión arrolladora e axustase as contas cun rival que pecou de valiente. Os goles foron chegando e máis que puideron chegar para deixar unha tarde das que quedan no arquivo, a maior goleada conseguida dende que se xoga no estadio da Malata. Tras ese primeiro golpe o Racing seguiu o seu, en fronte a un rival que na parte de diante podía ter cousas, pero que atrás era un desastre, e aínda por riba xogaba aberto e adiantado. Un chollo para os atacantes ferroláns que non tardaron en aumentar as distancias. Xogada pola dereita, esférico que lle cae a Marcos Álvarez e o de Ortigueira serve para que Pablo Rey empuxe o esférico ás mallas. Minuto 12 e 2-0. Nese momento o partido entrou nunha fase algo máis relaxada. Os vigueses intentaron asomarse cun par de disparos e centros ao área, mentres que o Racing seguía aproveitando os ocos para poñer en perigo a meta visitante. Un porteiro que sería protagonista xa no tempo engadido, complicando a vida e facendo un penalti que Manu Barreiro se encargaría de transformar. Foi o 3-0 e a última xogada da primeira metade. No vestiario do Rápido agardarían que os nosos baixaran o ritmo tras o descanso, pois non, todo o contrario. Jorge fixo cuarto a pouco de reanudarse o xogo e un gol en propia meta subiu a Manciño luminoso. O Bouzas seguía sin defenderse e aínda por riba o físico dixo basta. O Racing entraba como quería e do minuto 75 e 81 chegaron 3 goles máis. Iago, Dani, de fermoso taconazo e Iván Forte. 8-0 e algún máis que puido marcar se non chega a ser por o Linier, que supoñemos acusaba o sol na cara, porque senón non se entende. A cousa estaba máis que finiquitada. Non houbo nin engadido. Os verdes mostraron unha versión notable e tiveron como recompensa o encontro máis doado do que levamos de tempada. E que, ademais, a xornada xa comezara ben. Pola mañá o Celta B non pasou do empate ante o Pontevedra e os 12 puntos de distancia entre líder e segundo regresan a táboa. O primeiro posto non se debería escapar, pero queda traballo aínda e o vindeiro desplazamento se prevé difícil. Toca a visita a Cangas para medirse a un Alondras que non é o do ano pasado, pero que agardará co coitelo entre os dentes por varios motivos, nun terreo sempre hostil. Haberá que poñerse o mono de traballo para consolidar esa renta, quen sabe se ampliala, e seguir pensando no día a día mentre se agarda con ilusión e impaciencia que chegue o mes de maio.
E o facemos meténdonos de cheo nesa festa de goles e de fútbol de onte a tarde na Malata. Racing de Ferrol 8, Rápido de Bouzas 0. Sobran as palabras, pero aquí estamos, algo temos que dicir. Partido sobresaínte do equipo departamental que desarbolou o seu rival dende o primeiro minuto e obtivo o resultado máis abultado de toda a tempada e de moitas tempadas que se lembran no estadio departamental. O líder, ademais, continúa sendo líder e máis líder, xa que o Celta B pinchou e a distancia entre o primeiro e o segundo se aumenta. Entramos muy bien en el partido y prácticamente las dos primeras llegadas claras que tuvimos fueron 2 goles, 100% de efectividad, y lógicamente cuando te pones 2-0 creo que no habíamos llegado ni al minuto 10 de la primera parte, pues el partido se pone muy a tu favor. Lo mejor y lo más positivo, que al contrario que nos ha pasado en otras ocasiones, que nos hemos también puesto por delante del marcador muy pronto, el equipo hoy sí que ha sabido leer el partido, sí que ha sabido seguir con esa intensidad, con esa ambición. Incluso en la segunda parte de inicio hemos aumentado. Entonces es para estar satisfechos, porque creo que hoy hemos aprendido de errores anteriores en partidos que teníamos sentenciados al descanso y que nos ha costado mucho la segunda parte, y hoy el equipo pienso que ya ha aprendido esa lección y que hemos sabido llevar la segunda parte al ritmo y a la intensidad que nos ha interesado. A eso también ha ayudado mucho la gente que ha entrado desde el banquillo con mucha intensidad, mucha fuerza, y bueno, contento por los futbolistas, porque creo que se merecían también un partido así en casa, y bueno, y muy contento también por la afición, que otro fin de semana se va ilusionada, se va contenta de ver que su equipo hace las cosas bien, ¿no? Bueno, eso va a ser una semana, serán 12, otra semana serán 10, otra semana serán 8. Lo bueno, que seguimos manteniendo una ventaja sustancial y queda una jornada menos. Esa es la lectura más positiva. Pero de aquí al final va a variar mucho esa ventaja. Ojalá me equivoque y esa variación sea en aumento a nuestro favor. Pero bueno, ya he dicho hace mucho tiempo que el Celta B nos va a exigir hasta que matemáticamente seamos capaces de sentenciar esa primera plaza, si seguimos a nuestro nivel y seguimos centrados en nuestro trabajo, que es lo que podemos controlar. Lo que hagan los demás no depende de nosotros. Por lo tanto, nosotros tenemos que seguir centrados en nuestro día a día, en mejorar cada día y en exigirle a los jugadores, porque este equipo tiene mucho potencial y hay que exigirles todavía más. Pues sí, bueno, el primero pues es un buen pase de Dani, luego pues bueno, me sale bien la vaselina y es un gol que es igual el que más cuesta, el de abrir la lata, pero luego, bueno, yo creo que el trabajo del equipo es lo que hay que destacar, porque creo que hemos estado fantásticos y es lo que hay que ver. Sí, es para destacar, porque otras veces pues nos puso igual de cara aquí en la Malata a partidos en la primera parte, y la segunda pues estuvimos más fríos, pero hemos estado hablando entre nosotros que había que guardar la intensidad y había que ir a tope, porque es lo que tenemos que hacer, y siempre con el máximo respeto al rival, pero es la forma en la que tenemos que mejorar y ser intensos. Al final pues se ha visto reflejado, ya te digo, en el resultado, porque ha sido bastante amplio. Bueno, siempre se recuerda, ¿no? Porque me acuerdo que llevábamos 8 victorias consecutivas y ellos nos rompieron la racha, y siempre pues hay alguna broma en el vestuario, siempre hay un recuerdo, pero bueno, nosotros tenemos que ir partido a partido, y nosotros la forma de hacerlo es estar intensos, estar agresivos, y luego pues hoy hemos tenido la suerte de encajar, de meter muchos goles, otras veces pues las hemos fallado, pero hoy quisieron entrar casi la mayoría de ellas. Sí, foi un partido un pouco atípico polo resultado, máis que nada. Quizáis o primeiro tempo foi o que marcou, bueno, o de vir do encontro, non? Despois eles xa sabían que ao principio do partido, da segunda metade, íbamos a empezar igual, porque metimos moito ritmo o partido, e despois
viron os goles con moita facilidade, bueno, de aí o resultado, non? Pero bueno, tamén hai que ver que son partidos que pasan unha vez no ano. Home, sempre hai ánimo de revancha, porque eso sempre está aí, non? É un equipo que nos cortou unha racha que estábamos a ter moi positiva, levábamos todos os partidos gañados, eles foron quenes de facer un bo partido ademais e gañarnos, e bueno, eso sempre queda na memoria, non? Ademais, sabíamos que perder ao Celta pola mañán para nosotros era unha boa oportunidade para refrendar esa primeira plaza e, bueno, pegar o último machetazo na mesa. Eso habría que mirar cada un, seguro que hai, sí que hai, pero podo che asegurar que calquera dos xogadores que estamos aquí o último que pensa é nesas primas, non? Cada un temos os nosos contratos, o clube ademais cumple o día con nós, o cal é de agradecer na situación social na que estamos, e bueno, a hora de xogar eso tamén se nota, non? Estamos contentos co clube, involucrados, e o que máis nos preocupa é levar o equipo a segunda vez. Deixamos o fútbol, collemos o balón pequeno do fútbol sala, onde na Liga Feminina, na segunda división, houbo descanso obrigado, despois falamos, pero non na masculina, na segunda división B, cara e cruz para os nosos equipos. A mala nova deu o Parrulo, que non puido pasar do empate a 6 na pista do Santiago Futsal B, nun partido raro, con moita polémica e unha actuación arbitral con tintes surrealistas que deixou moi descontenta a parroquia departamental. Este sábado á tarde as cousas complicáronse moito para o Parrulo. Os ferroláns afrontaban confiados a súa visita á capital de Galicia por dous motivos. Primeiro porque o seu rival, o filial do Santiago Futsal, é un equipo da parte baixa da táboa. E segundo porque o par de resultados positivos que encadenaron os homes de Mario Cabo subiron a moral das tropas. Sen embargo, o examen que tiveron que pasar en Santa Isabel foi duro e polémico. Os composteláns se empregaron con dureza, os colexados con permisividade e incluso con algún comportamento incomprensible aos ollos de calquera persoa que sepa de que vai o fútbol sala. Ao final, reparto de puntos tras os 6-6, gracias xa que os ferroláns lograron salvar o empate con 2 tantos no último minuto. O Santiago xogou o partido agardado, saiu moi motivado á pista, xa se sabe, xente xoven que recibe un histórico deste deporte. Iso unido á excesiva baixada de revolucións do Parrulo propiciou que a cousa arrancara con sorpresa. No minuto 11 de xogo, os locais dominaban por 3-0. Ademais, os nosos sufrían a excesiva dureza do seu adversario, unha forma de defender que rematou con Bebeto no hospital, mancado no seu nocello no minuto 13. Semella que esta acción enrabitou a escadra departamental que deu un paso adiante e tirou do acerto goleador de Pana para colocarse 3-2 nun abrir e cerrar de ollos. Como suele pasar, a víctima se convierte en verdugo e, curiosamente, foi o Santiago que dispuxo de 2 dobres penaltis antes de rematar o acto inicial. Non os aproveitou e os xogadores marcharon aos vestiarios. Na reanudación continuou a mesma tónica. O Parrulo quería e podía empatar e o fixo co hat-trick de Pana no 28. Semellaba que o máis difícil estaba conseguido, agora a xogar. Pero chegaron uns intrestolos, gol dos santiagueses, gol de Pana e outro tanto máis dos locais que se colocaban 5-4. E no 37 lograron o sexto, que para moitos era a sentencia, pero os nosos non dixeran a derradeira palabra, e iso que non puideron empregar a táctica de porteiro ao xogador como quixeran. Os colexados non deron validez, ollo dato, a ninguna das 4 equipacións que tiñan para esa misión. Tremendo. Aínda así, Víctor e Pana, a falta de 30 segundos, conseguiron alo menos traer un punto de volta a Ferrol. Un punto que sabe a pouco, como recoñecen eles mesmos. Non era unha pista para pinchar e o saben. Agora o líder se escapa definitivamente e o segundo posto se mantén, sí, pero a día de hoxe o segundo deste grupo 1 non xogaría a fase de ascenso por levar peor promedio de puntos que noutros grupos. Pouca marxe de erro para o Parrulo nas vindeiras xornadas. Por exemplo, a que ven por diante, que medirá os nosos na Malata coa Universidade de Valladolid. O campeón do pasado curso está a 4 puntos e vai de menos a máis. Na ida os ferroláns xa venceran en Pucela, algo que agardan repetir para seguir con opcións de xogar unha campaña máis a fase de ascenso para ascender a segunda.